parella, que é, Ana? Viaxar, non sei, o cariño. Tes fillos? Teño 4 fillos, fillas. Fillas, e con moi boa relación con todas elas. Con todas, moi ben. E elas que che din? De que estás Aí aquí? están, se eu son feliz, elas tamén son felices. Elas o que queren é verme feliz. Pois é importante. Claro. Se a familia está contigo, Sí, sempre. isto ten que sair ben, sí ou sí. Home. Levas 23 anos, decíamolo antes, separada. Sí. Pero ese home non foi o único da túa vida. No, houve outro despois, dali a 12 anos. Despois de 12 anos, tuve outra parexa, que botei 8 anos con ela. Pero acabouse. Bueno, acabouse porque... Porque sí, porque se acabou, non tens que dar explicación, Ana. Acabouse e punto. Claro, é punto. Aquí non hai que dar Eso explicación mismo. ninguna. Pero mentes vivín con ela, foron os anos máis felices da miña vida. Aí está, eso é o importante. Sí. Tienes unha Ana moi divertida, que aparte encantanlle as discotecas e as verbenas. Sí. Non é a única, que eu creo que aí no público tamén gustan as verbenas e as discotecas. Público, Eu creo que sí. Sí, oh. Que menuda marcha. Eu creo que o noso público gusta de todo tipo de música. É que, Ana, non perdes unha. Nin unha. Salio todos os días, se puidera todos os días da semana. Os sábados vas á verbena. Viernes, sábados, domingos, sai festivos, algún día polo medio da semana. Ahora no verán, ahora no, Aí claro. mesmo, sí. No verán non das feito, porque hai verbena. Chégame dar feito, Claro. Pero non só de baile vive o home, neste caso a muller. Tamén che gusta andar, Ai, sí. E atención que o que anda, Ana, cantos kilómetros ao día? Moitos. 8 pola mañá e 10 pola tarde, mínimo. Como 8 pola mañá e 10 pola tarde? 8 kilómetros. 18 kilómetros ao día? Sí. Hai anos que non nos ando eu. En serio? Serio, serio. Arredor da muralla, en Lugo? Por todo ao redor da muralla ou sin ser ao redor da muralla. É que ali en Lugo tendes un paseo polo Miño espectacular para andar. Sí. É un paseo moi bonito para facer. Pero entón na casa paras pouco, Ai, non, na casa para dormir. E comer, e na máis. E aínda así, faesese eterna. Eterno. Porque Claro, que ten que saber ese home que está disposto a levantar o teléfono e chamarte, que estamos a falar cunha muller moi activa, como é a Ana, pero tamén moi familiar. Decías tú que tes catro fillas con moi boa relación Sí. e que és unha persoa moi familiar. Sí, a min gustame a familia, o sea, eu a familia, as fillas e os amigos non nos deixo por nada do mundo. Entonces... Ui, Alguén anda por aí? ui. Eu non sei. Hola, boa tarde. Hola, boas. Con quen falamos? Con Alba, a filla máis nova de Ana. A filla máis nova, Ana. Sí. É porque pos esa cara. Porque non Ainda non contaba che con dixo ela. nada e xa estás chorando. Que lle queres decir a túa nai, Alba? Que ánimo, que é unha muller maravillosa e que merece todo o millor. E ti tamén te emocionas. Por que pensas que merece todo o mellor? E que lle dirías a ese futuro compañeiro de vida de túa nai? O primeiro que ten que estar en forma, porque para andar casi 20 kilómetros... Xa che digo, non? 18 kilómetros ao día son moitos kilómetros. Bueno, ten a opción de esperarlle na casa. Ela pode ir a andar e cando volva a encontrarse con ela. Túa nai, agora mesmo decimos que é moi activa, pero tivo que ser moi loitadora tamén esta vida para sacar
Unha familia adiante, neste caso 4 fillas, non? Sí. Vos estades con ela aí en todo momento, pero agora entendedes que precisa outro tipo de compañía. Que che parece que estea hoxe aquí? Mentre ela sea feliz, nos apoyámoslo en todo. E ti que lle queres decir a Alba, Ana? Moitas gracias por chamar. É que non contaba con que fose chamar. É que eu non sei quen está emocionada, si Ana ou a filla Alba. As dúas. É Alba? As dúas creo. Alba, dá moitas grazas, por apoiar a túa nai e por chamar ao programa, Alba. Gracias a vos. Gracias a ti, guapa. Bico, Alba. Que bonito, Son deses momentos para compartir e para liberar tamén no programa. Hai risas, hai vaguas de emoción. Pero son de emoción, non Claro. é de... Claro, ese é moi bonito. A familia é moi importante para ti, pero as amigas... Ai, as amigas tamén. As amigas sempre se teñen aí para que fagan falta. Sí, Que importante é telas, Alguna dáselle por marchar, Mira, Bueno, pero va que non vai marchar para moi longe. mira unha cousa, o outro día ti viñas aquí de apoio a tua amiga Visitación, Sí. que terminamos o programa chamándolle Visi, porque así Ana nos dixo, é Visi, pois Visi. E hoxe Visi está entre o público porque ven a apoiar a Ana. Que tal, Visi, como estás? Moi ben, moi ben. Bueno, a ver, eu sei que vas a apoiar a Ana, pero ti estuveste sentada como está ela a semana pasada aquí. Sí. Levastes unha lista de teléfonos, recibistes unha chamada. Entón, como vai eso? Bueno, vai ben, vai ben, vai ben. Non me seas galega. Contame un pouco máis. Vai ben, vai ben. Estás falando con algunha persoa? Sí, estou falando con unha, sí. E ben, o outro día ainda falamos 2 horas ao teléfono. Entón vai ben, non? Vai moi ben a cousa, Claro, porque é o que decimos sempre. A veces unha chamada de teléfono como diste de 2 horas xa é un pouco no que vindes buscar. Esa compañía que tes aí, non, Visi? Sí. Falamos por teléfono, agora temos o WhatsApp, falamos por WhatsApp. Moi ben, moi ben. De momento, ben. Bueno, pois De así... momento por teléfono, ben. Despois non sei. Ti acabas de dicilo, de momento, hai que ir despaciño, non vos apresuredes, seguidevos coñecendo despaciño, e se vos queredes ver en persoa aquí no noso plató, nos encantados, Sí, vale? vale. Despaciño. Bueno, pero hoxe estamos ao que estamos, Visi, porque outro día Ana dixo de ti maravillas, entonces hoxe a ti tócache apoiala a ela. Home. Que nos dis? Claro que sí, somos moi boas amigas, conocina hai 2 anos, non nos separamos nada máis que para dormir de noite. É genial, como amiga, compañeira, como unha irmá. Igual con a irmá. O pasamos super genial as dúas. O damos tan ben as dúas que temos a mesma marcha, todo. É unha persona de moi bo corazón, non, De Visi? moi bon corazón, sí, señor, moi buena, unha amiga moi dos amigos. Genial, xa te digo, como unha irmá. Unha irmá. Visi... Un 10, non un 10, un 20. Aí está, moi ben, ese apoio. Mira, desexote que teñas moita sorte, a ela tamén, que aparte está... Home, a ela ten que buscar unha parexa tamén afine a ela, como a min. Pois o gallá a As tope. dúas. E digo vos unha cousa, que podemos facer un encontro doble, que eso non se fixo nunca. Exactamente. Vindes aquí as dúas con 2 compañeiros que atopedes, se vos gusta todo vai ben, e nós facemos vos aquí unha festa grande e damos vos todo o noso agarimo. Exacto. Visi, perfecto. moita sorte, e grazas. Ana, xa recuperada? Sí. Veña, vamos alá, con forza, vale? Que tes as fillas apoiándote, tes a Ai, Visi sí, aquí. sempre. Pois veña, imos con forza.